Nos temos unhos valores que teñen máis de 130 anos, pero hai que actualizálos á vida actual, non? E se está escribindo unhas páxinas do novo socialismo en España, do novo socialismo en Galicia, que ten que resolver problemas distintos para homens e mulleres deste país. Aí é onde estuvemos traballando moitas horas. E, entre logo, hai unha unanimidade total en que os grandes debates, modelo económico, sostenibilidade do estado de benestar, calidad democrática, modelo territorial, debate de Estado, Cataluña, en eso estuvemos falando, e, desde logo, vamos a ter un ano 2013 traballando a tope para renovar, actualizar e solucionar problemas dos ciudadanos con propostas distintas.